constituirnos en grupo, ser capaces de agruparnos. Nuestra primeira sesión foi moi sinxela, pero creo que ahora o importante é que como nos equivoquemos no paso seguinte, pois non podemos frustrar, non? Pero a primeira sesión é conocernos, sobre quen somos, que se para quen, en fin, rudimentos, non? Pero a partir de aí, me conectirán, e se me confundo, porque eu teño na cabeza. Temos que garantizar a coordinación dos grupos. Hai unha... está pensado xa e concebido que debería de haber unha persoa contratada, unha persoa, para coordinarnos. Estamos os xefes de grupo, pode haber unha persoa por grupo para a página web, pode haber unha persoa por grupo que pode ser a mesma para, digamos, ser enlace de cada un dos grupos na rede e en vez de verse cada 3 meses, pois preparar o xuntamento que vai facendo mes a mes, ou semana a semana, ou quincena a quincena, non? Pero ademais nos concebimos, e temos que falar tamén os IPs, pero bueno, concebimos a necesidade de unha única persoa que só traballase para o grupo, pensase no grupo, xestionase o grupo en términos organizativos e académicos, non? Era así, intelectuais, é dicir, que seña o que tamén conciba pois, que dentro de do que pasou estes días, por iso, que sea un notario ou notaria, e que do que pasou estes días, pois aquí hai unha discusión interesantísima que está grabada, pero que hai que extraerla de aí, que pasou entre o minuto tal e tal, que está minutado, e que isto pois, habría que colgar na red, por exemplo. Para que o vexa nós, para que o vexamos nós, non funciona como intranet. E logo se ven outros, tampouco pasa nada, que vexan outros, non? Esa é, alguén ten que facer eso. Claro, mañá xa non vai facer ninguén, porque vea que estuvo grabando e Aracel e Alba, por exemplo, pois que estaba anotando eso, pois unha se ponga a súa tesa, outra se marcha para Madrid e a outra pois ten que facer outro costo. Non, necesitamos esa persona. Falei con Rafa así un pouco por encima e depois xa vou falar con nós, cando eu comentei a Xana, de unha chara, o ideal sería bueno, ten que ser buscar perfiles de persoas que puderan facer isto. E que cada grupo propoña unha ou dúas. Para estar contratadas. Para que como, ou ser contratadas, ou a tempo parcial, xa veremos. Pero convén pensar neso, porque se demoramos en pensar neso, cando nos demos conta, pois xa pasou un mes, ou 2, 3. Xa pasou un ano? Xa pasou un ano. Pasou un ano da subvención para a rede. Sí. É así, non é culpa nosa. Sí, claro. Para Sí, xa pasou un ano. En agosto xa llevo 8 meses. Ahora estamos en... Más rápido non podemos ser. A primeira reunión a tuvemos o 12. Outra o 19 e esta. Xa operativo ahora un ano só. un ano, 3 meses, sí. Un ano, 3 meses, sí. Bueno, entón, Non matou esta axuda, sí. nos falábamos, bueno, programa de actividades, que é o programa de cultura xornal. Aquí falamos de investigación conxunta, publicacións colectivas, convocatorias públicas competitivas que se van a acudir, formación de investigadores, que isto é algo que Dani mencionaba como estadías internas do grupo. Sí. Algo así. Y, por exemplo, ahora como decía Araceli, iso haberá que facer unha relación de necesidades. Pois o manexo de mapas e de cartografía que tedes vos, a nos nos diría moi ben poder aplicarlo. A ela para a súa tese, a ela para a súa, e non é cousa de ser como se articula. Non queria dicir unha cousa. Varios dos grupos, cando fixeron esta presentación, ofreceron información sobre a súa docencia de posgrado. É dicir, aquela docencia de posgrado que consideraban mellor vencellada os objetivos da rede. Entón, sería importante que todos os grupos fixéramos esforzo de transmitirnos entre nós a nosa propia oferta docente para que haxa para que se visualice totalmente, todos podamos pensar onde habería os criterios formativos que nos interesaran intercambiar, ¿no? Ou mandar a xente dos nosos grupos a formarse en esas, dentro deses módulos ou bueno, desa oferta, eso é importante. Sí, sí. Bueno, pero sería arreglada, logo está informada, que temos que Sí. de outra forma. E bueno, eu creo que necesidades temos, é dicir, pues, a grupo de Vigo que lle pode ofrecer, que lle podemos ofrecer nós. Porque es que non necesite, un día ou 2 días, ou que seña, pues, discutir sobre fulano está facendo uma tese sobre non sei que, e quere saber que cousa é sobre a propiedade
verdade, e podendo dar buceando a bibliografía, pois, algo a mañar, me refiero a este tipo de cousas, ou a técnica de traballo con o Instituto de Información Xeográfica. Logo, temos programadas, e aquí xa acabo, entre outras propostas, xuntanzas trimestrais, que eu creo que se pode modificar, pero creo que é razonable, non? Xuntanzas trimestrais, co que teríamos que facer outra final de ano, en principio, e logo seminarios semestrais. O trimestral e o semestral se xuntan, por tanto sería xuntanza e seminario de cada segunda vez, non? Pero nos tiñamos alguna idea previa a rede, que en todo caso podo contar, para facer a primeira xuntanza xa sobre un tema, que pode valer ou non, pero en todo caso xa o denuncio, e tamén unha idea de un seminario, aprovechando xente que vende fora, xente de Andalucía, e logo temos as liñas de traballo, que foi o que quedamos antes en diseñar, o sea que, se vos parece, empezamos por las liñas. Pues que seminarios e contidos de reunión non pensaste, nada ainda, non? Onte, non sei que lo dixo, de facer un seminario con expertos externos para diagnosticar. Sí, dixo que falarnos que alguén era xa nos obliga. Con David Soto, precisamente. Un día que lo ver con David, media hora falando, chegamos a esa conclusión, falei con Calín, que xa falamos do tema, entón chegamos a unha conclusión, e o modelo sería, ademais, o modelo de unha cosa que se fixo cos incendios, que fixeron na Dirección Xeral de Padecer, que eu estuve ali, pensara, moi ben, só sobre os incendios. O ano que ardeu tanto, non? E, bueno, se estuvo todo un día, con un montón de xente distinta, e sobre unha pregunta. E iban falando por todo, non? Nada de temáticos, ni nada, ben. Se lle faz a pregunta, e se escollemos ben, e aquí a idea, bueno, xa por conto, ese podría ser o primeiro seminario. A seguinte vez que nos víramos, facemos o seminario sobre este tema e nos sirve para diagnosticar, non? E preguntamos a xente. Entón, a lista que tiñamos elaborada, pero que ten aí o que fixera, a ver se o encontro, pois era, digos, e se vale xa llevamos para antes, non pasará máis. A idea sería, a pregunta é, que futuro para o agro? Crise e cambio de paradigma. Seminario de debate sobre agrarios sobre o futuro do mundo rural en xeral, pero bueno, aplicado aquí a nuestra realidad local. A nivel de Galicia. Seminario de 20 participantes de diferentes disciplinas e sensibilidades para interrogarnos sobre o futuro productivo, territorial, económico, ambiental, social, etc. Do agro. Os límites do modelo actual, as posibilidades de futuro, a capacidade para garantir o futuro alimentario do planeta con base na agricultura orgánica ou como alimentar unha población de crecemento. O objetivo é unha pregunta sinxela, pero ampla, que pode abordarse desde todos os puntos de vista posibles sen ninguna restricción. Todos os puntos de vista deben estar representados e ocorrensemos os seguintes: agronomías, economía convencional, ecolóxica, agroecoloxía, antropoloxía, sociología, biología agraria, tecnoloxía de alimentos, ecología, xeografía, dereito, ciencia política. Porque é unha pregunta que se fai en términos intelectuais, en términos académicos, desde todos os puntos de vista, por exemplo, contamos todos o Consello de Cultura Galega. Entón, agronomías, Calín, Xaneira, Rafa Crecente, David, ¿qué? Sí, non me hubo hoxe, pero... Está hoxe. Va a nosa presidente. Dale record. Non me preguntei por aí. Rigueiro, Alberto Rojo, agroecoloxía, ecoloxía, Xampliquén, Xaneira, que son nomes, Xavier Simón, Lola Domínguez, Gloria Guzmán de Sevilla, de fora solamente diría o señor Gloria Guzmán, e pouco máis. Historia, Villares, Balboa, Eduardo Rico, David Soto. Biología, Miguel López Mosquera, Vidal, que nos especializan en transxénicos, un tipo, un Ramón Tejal que defende os transxénicos e ten que estar ali. Economía, Edelmiro, García Lombardero, que foi o fundador da Escola de Estudios de Historia Agraria en realidade, 9 anos antes de Villares na Facultad de Económicas. Ana García Arias, Marta de Frá, Sineiro, Colino, Touriño, Beiras, Facal, Manolo Xordán, Leiceaga, Xeografía, Luis Vitián e outros, Edafoloxía, Díaz Fierro, Felipe Macías, Ecoloxía, Rafa Carballeira, Antropoloxía, Xerardo Pereiro,
sin tal vez, esta é a idea, ¿no? Se poden encher, claro, non van a vir todos, pero se facemos a pregunta é, sería funcional? Nós cando falamos entendíamos que sí. Oye, esta é a pregunta. A ver, por orden, non por xerarquía. De esquerda a dereita, vale contestando 3-5 minutos. Pues que harías un xestor de procesos, un xestor de dinámicas, pero centrado no proceso e non no contigo. Sí, te explicas perfectamente, pero parece que es un moderador. Atreves, pero non podías No. neutral. Hai que ter un moderador, hai que ter Dúas cousas, claro. as persoas Sí, que teñen que ser as máis Que diferentes. sí, estou de acordo. Pero moderar non é problema, é dicir, cala, acabouse. O complicado é o outro. E entón, pode ser neutral tamén. Pode ser eu, pode ser alguén, por sempre. Sí, é dicir, neutral, prefiro máis que ser alguén que se centre só en sacar o máximo. Non, pero son dos persoas distintas. Un ten que moderar o ritmo da reunión e ter a capacidade para facer unha pregunta de conexión, pero logo hai que sacar produtos por parte de outros, non? Só me baso nesta experiencia dos incendios que funcionou ben e era moi sinxela, e que además eu contribuí a diseñar tamén, non? E funcionou ben. Ao ser moitísima xente tan diversa, así que, vale, que tuvemos un problema, porque ao final do que repartían era fórmulas por todas partes. Era fórmulas. Todos eran fórmulas. Os de biología eran fórmulas, os de centros de investigación eran normal. Se lo expliqué. Por qué? Que o corte máis académico que político, activista. Non, solo académico. Solo académico. Solo académico e o único non académico é xa publiquei, pero bueno. E non É académico da agroecología, non planteaches que no diagnóstico mellor habría que incluir outras visións. pero xa faremos outro seminario, porque mezclar os dous eu creo que non é adecuado. Sí, pero eu creo que cando me mandaste isto, fixiste a mesma observación. Sí, e xa tengo a resposta, o dixo. Supongo que me dixen que non, porque creo que nunca te ha chegado. Claro, é que eu creo que o problema é que se metes a outro tipo de xente, sindicais, económicos, non sei que, xa falas en claves diferentes. O sea, xa é demasiada diversidade. Xa que os académicos lle vai chegar. Claro, creo eu, O sea, eso é fundamental, que subamos a facer. Pode ser o seguinte, anotemos xa. Sí, estás tomando nota agora? Sí. No, pero las conclusións, por lo menos. Sí, hai a ningún sociólogo, non sei se é... Sí, metí. Ah, sí. Bueno, Ou non mencionaches a área. Claudio López, si mencionei a área, e hai Claudio López Garrido, por exemplo. Pois que dixeras Pero supoño que se lista está aberta se para propoñer, moitos non van. Sí, claro, sí. Sí, vamos, pero que es... A ver, en todo caso, non é por enredarnos, a cuestión é se a fórmula valería, Sí, e logo totalmente aberto. Sí, Que despois cada sí. quen propoña, isto fixémoslo entre Calín, me parece, David e eu, o sea, sí. Non lle fagas caso, que non me fixo moito caso. No. Pero ahora é... Pero a pregunta me te dixexe, ¿no? menciona. A lo mejor que sí, pero creo que non está aí. Que o siga, pero siga. Deixa. Deixámoslo aquí. Deixámoslo hoxe. Para aí despois. De todas maneiras, Falamos que, Hablamos falamos da que. salida. E máis, temos incluso o sitio, el Lugo da Vicerreitoría. sí. Bueno, aí os lugares parecen... A cidade parece moi ben. No, o que pasa é que... Para ellos. Como? Para ellos. Claro. Pero bueno, pode ser ali ou pode ser xa veremos os artículos, porque a idea de facer a facer en privado así posición na que lo moides. Por a que lo... Sí, pero podemos hacer sugestión de nada. No, poderes no. Debemos Es facela. que necesitamos un plazo para pagar. Sí. Esto solo, a ver, ni siquiera, esto eu estou proponiendo facer esto. Si estades de acordo, o poñemos en marcha, proponemos nomes e buscamos data e... Sí, Ou non o facemos, que senón... Tamén. Eu dixemos os nomes para que tentades o sentido. Sí. Os nomes que queirades. E en todo caso, eso sí, establecemos diseño académico. Por esta razón, non metemos outro tipo de nomes. E faremos outro con outro tipo de... Por exemplo, as iniciativas se poden facer. Sí, ou con proxectos sindicatos, ou con la administración, ou cos actores, claro, cos actores realmente existentes. Temos a visión académica e logo temos contrastada a outra. E nós somos os que vemos as dúas. Somos os de miúdo. Bueno,
esta actividade queda e podemos pensar noutra xa, e así que eu non teño notado, outra actividade de seminario que sexa con actores. Vale, listo. Logo, había outra sesión de traballo. Como le chamábamos? Dani, sesión de seminario tamén? Seminario, sí. No, pero o de 3 meses... No, había... O de 3 meses son as xuntanzas... Xuntanzas e seminarios, vale. Sí, xuntanzas son para o seguimiento... Pero esto podría ser un seminario ou formar parte de unha xuntanza, da igual, porque unha mañá non é todo o día siquiera, igual. Bueno, entón son cosas distintas. Sí. No, xa sei. Unha cosa administración Xa sei, interna, pero- de- Digo, que se llama depende... no tempo, sí. Sí, pero Claro, depende da despois- cantidad de cosas que queramos facer. Claro, tú podes ter o seminario e despois ao final unha reunión para xente Bueno, aquí claro. Claro, eso. e os outros que toman Eso, café, non? eso é o que quería decir. Bueno, en este caso. En todo caso, de seminarios formais, nos temos un pensado tamén, que tamén pensamos coa xente de Pablo de Olavide, porque van a estar, eu xa lle contei a alguén, vai a coincidir que van a estar aquí, pois, Fridolin Krausmann, por un lado, de Viena, Kunfer, de Saskatchewan, que vai a estar un ano entre Barcelona e Pablo de Olavide, e Viena, e Wilson Picado, que xa vou falar con ele, que fai tese conmigo, que compara a aplicación da Revolución Verde en Costa Rica, México e España, e xa fixo un traballo moi bonito, vai estar de visitante no Olavide, e vai ben Reinaldo Funes tamén, bueno, de Cuba, e aunque vai haber un momento aí a altura de marzo onde vai estar toda esta xente por aquí, e se nós os traemos aquí, pois os de Andalucía encantados, e traemos alguna xente máis. A ver, o perfil é bastante de historiadores, ou de agroecólogos, ou de historia ambiental. E a idea sería para fazer un seminario sobre as transicións socioecolóxicas da agricultura en España e en América. É unha idea que nos ofrecemos, a última, a segunda das ideas que nos ofrecemos. Como hasta a semana que ven con ele. Con él. Eles, vamos, en todo caso, nós queremos facer dentro da rede, como actividade da rede, e senón, tampouco se trata de inflacionar, porque dentro das actividades, somos 5, pois a mellor pode ser unha actividade que crea rede, a mí me interesa, en calquera caso, como grupo de referencia, pero se é unha actividade que crea rede, que todo mundo lle interesa, pois mellor. Eso queda dito, non é porque tomar a decisión agora. Que vos parece? Tamén, no, tamén pensar un pouco... Falta o patrón. Non nos parece ben, pero se un patrón, nada. Pero se asumieras como un corpo, non é patrón, non son unha banda, como nós. Perdona. No, que o que hai é que a rede é unha plataforma que pode dar precisamente cobertura logística a iniciativas intelectuais dos grupos, non? E a todos temos pasado que nos gustaría facer determinada cousa e no ámbito do noso grupo, pois en ese momento, por lo que sexa, non temos os recursos ou non podemos, ou pois entón, para eso temos a rede tamén, non? Sí, o que pasa é que o ideal, que eu xa falei tamén con algúns, canto máis na lógica da rede e no sentido da rede este o que fagamos, Claro. máis rede crearemos, porque senón tendemos a dispersión. Pode ser unha especie de sociedades de corros mutuos, que está mal, ou pode ser unha rede, e a rede ten que ir nunha dirección, ten que ter unha lógica. Sí. E entón, eu creo que esa é a virtude do que fagamos, non? É dicir, que o que fagas, que o que vos propoñades vos, nos interesa a nós. Eu non sei se isto interesa. A mí teño que explicarlo mellor ou mandar vos a información. Pero a idea sería estudar, é a xente que no mundo está estudiando como se produce a transición en términos socioecolóxicos da agricultura orgánica á revolución verde. E como ese proceso no século XIX e no século XX ocurre nas pradeiras americanas e porque aí se inventan as grandes máquinas para hacer o que fan, que estudia Kunfer, como ocurre en Europa, esa cuestión. Interesa por ilustración. Bueno, esta xente Si te interesa a todo o mundo, cousas de metabolismo social. metabolismo social, E as transicións que están venindo,
Está no dentro todo. Fixos de enerxía, de materiais... Pero, bueno, algo que nos conocemos, nos parece que é interesante, se trata de explicar aos demais e é interesante para todos. Esa cuestión, eu creo que sí, pero ten que haber un convencemento, non? Porque senón se fai como unha actividade aparte e a xente da radio que se acude a estupendo, pero vos mandamos a proposta en todo caso. Eu creo que encaixa ben. Sí, tamén, porque o vosso grupo teno, pero, e perdóname, para mí, desde o grupo de los grupos de enxeñeros, pues teñen que entender que utilidade lles tería. Así ten que ser, verdad, non? Bueno, pois mandamos as propostas, o sea, unha que está, digamos, admitida, digamos, que é a do seminario, e esta segunda, pois os mandamos como unha idea. Os dous seminarios, o de... Sí, os dous xa, efectivamente. O de Hai Futuro para o Agro de académicos e o de Hai Futuro para o Agro de Axentores. Entón, iso vai ser. É que eu O de actores non che gusta? non está claro, no, digo, non me gusta que pensar que os académicos non son actores. Tamén. Hostia, quero dicir, porque usted son a iniciativa, sí, pero si xa de partida decimos non somos actores, non pintamos nada, eu con ellos algo que no. Vale. No, aquí non te vas quedar. Aquí non te vas a quedar que esto pecha, Vaya especialidade. Esto pecha. Bueno. Calendario para os... Calendario, home, eu creo que estamos en setembro, outubro, novembro, decembro, en decembro, a mediados de decembro, temos que facer a seguinte, non? Para os finales, digo. A reunión e o seminario. Bueno, eu con isto acabei. Isto non sei como facéis vos. A veces o que se fai por un grupo grande de xente envía este Doodles, non? De tipos unha serie de días, non? Sí, Google Calendar. E o que lle vai mellor a xente. Sí. Non sei se axuda ou non axuda, ou é mellor a forma tradicional de decir yo cuido de tal día, tal día. A mellor, no, pero... Non sei. Pero... Está moi de moda. Sí, no, sí. Me parece moi democrático, pero solo lle sirva Google. Ten unha gran publicidade, non? Eu non conozco a ninguén que utilizara como eso, sinceramente. Pois, sí, eu non... No, grupos grandes. Grupos grandes, de tantísima xente. Pero máis. Sí. Bueno, no, yo sí. Pero, bueno. Eu non sou capaz de usar O que non sei, eu como non... muller. Quero decir, bueno, claro. Será culpa miña, non? Non sei, pero bueno, que supoño que... Mira, decembro, na semana do 15, non sei se... Na semana do 15, se tería sentido. Digo, Sí. é a do medio, non é demasiado tarde, pensaron nesa semana. Sí, porque a anterior... Do 12, o sea, 15 é short, non? 15 a 16, algo así. Así que se é posible, a anterior non existe, o sea, só existe ese. Vale. Mandaremos tamén xa... Así es. Bueno, a ver, Eugenio, vamos cos liñas. O mellor algún dos tiña algunha proposta de actividade, non? Sí. Neste... alguna idea de actividade para... neste sentido, bueno, outro que xa esteades pensada, non? Non sei. Digo, por non pechar estos... Sí, sí, Quería apuntar o tema do congreso que organizamos no verán do Algren, que, bueno, queda moito tempo, pero que agora en outubro, máis ou menos, queremos xa perfilar e comezar a moverlo. Entón, pois, aí hai un espazo que, se considera oportuno, pois, podemos habilitar unha sesión, podemos convidar a alguén, ou non sei, bueno, distintas fórmulas, o sea, todas as fórmulas están abertas, todas as portas están abertas para que a rede teña unha presenza que queira, non? Vai ser en Vigo, nun principio, na universidade, pero tampouco teñamos ningún problema en movelo a outro lado, non? Fixémoslo unha vez na Politécnica de Lugo, a primeira vez,
segunda vez fixámola en Monforte, no Concello de Monforte, nos escolapios, bueno. A terceira vez fixámola en Vigo e a conclusión foi que, como na universidade, nos está en outro sitio, ¿no? Por material, por todo, ¿no? Porque texto da Diamán, porque hai... Entonces, bueno, pero non temos ningún problema en moverlo a Compostela, ou novamente a Lugo, ou... Pero bueno. E será, pois, no mes de xullo, seguramente, xuño, xullo. Aí vendo normalmente o que facemos é buscamos a data onde non haxa responsabilidades docentes de ningún tipo, para que isto non entorpeza, para que a xente teña máis liberdade para poder asistir, non? É un congreso que ten unha vertiente que combina o científico cos actores, non? Xa sei que isto non é a intersección non é distinta, non? Kiko, entón pero... que non estaba calindo para provocar. Pero, bueno, non lle damos moita, sempre lle damos protagonismo ás experiencias, non? Pero tamén as achegas por parte do mundo máis académico, non desbotamos ninguna desas polas. Nos carga ben, ademais, porque carga no medio, o sea que podemos aproveitar además para facer unha reunión de seminario noso, de formación, a esa altura, ¿no? Si é practicable. Pero isto o que nos permite todo é facendo xa un calendario. Así xa temos de propostas que poden ir ou non, pero bueno, xa vamos cubrindo, como decías ti, que é o que máis interesa aos que nos gestionan os fondos, ¿no? Pero mira, vamos a facer isto. Nos, o sea que todavía unha idea xerminar, pero tiñamos pensado, estamos pensando tamén en organizar alguna actividade, non sei se en formato de congreso, seminario, e con que alcance, pero a finais do ano que ven, probablemente no último trimestre do ano que ven, relacionado coa xestión de terras, é dicir, o cambio estructural, en sentido amplio e todavía por delimitar, pero... Entón, bueno... A xestión de terras. Xestión, sí, concepto. E ao mellor, eu creo que podría tamén ter Sería un coloquio. Ou formato como de agroecoloxía, só coñecido con outro tema, pero o mesmo para a mesma idea de cambio de paradigma. E de aquí a final de ano teremos algo máis, teremos a definición do que se pretende. E despois o mesmo, non? Pensaremos en que medida ten encaixe, é un espazo interesante para a rede, e así formulamos a proposta. Claro. Sí. Digamos, é como unha anotación aí, anotación de apéndice, non como algo a marcar no calendario. Pero con isto, se vos fixades, con estas 4 propostas, temos feito, o sea... Claro, pero... Temos traballo abondo, temos feito, vamos, teríamos máis que justificado... Sí, pero a cuestión é, eu insisto no que algúns pensamos, que o que fagamos ten que estar, o Congreso está ben, pero o Congreso xa ten a súa propia dinámica, é un amparo, un lugar, é unha garantía, é unha rede dentro da rede, pero temos que traballar nunha dirección que ainda non dixemos. Agora temos que marcar actividades nunha dirección de redes. Eu vexo que hai as dimensións das que falábamos onte, non sei se todos estamos pensando no mesmo, pero creo que estarían representadas diversas dimensións e a cuestión é se enlazamos de xeito transdisciplinar. Sí. Outra cosa nas actividades formativas e dedicación de expertos, todos eso planteis agora ou non? Sí, a ver, eu creo que podemos, o que pasa que... Parece o reflexionar, Fala. o reflexionar das actividades formativas, non? Falábamos antes. Actividades formativas. Entre os diferentes grupos, que tipo de capacidades técnicos para aportar a outros, como se podría... Activar eso. Sí, articular. Si o pensamos ahora ou é para pensar... No, eu creo que iso para eso non temos urxencia. Simplemente quedar con que unha actividade que vamos a desenvolver van a ser actividades formativas. Unha liña de traballo, mellor dito.
Eso, por exemplo, podíamos debater a fondo na seguinte xuntanza trimestral de xestión da rede, mesmo incluso preparar, levar un pouco algo preparado para adiantar sobre iso. É dicir, cada grupo Lo que podía, está facendo cada grupo, que podía aportar en termos de capacidades, conhecimentos e Claro. todo máis. Eso non lo fixemos xa antes. Sí, eu faría un término de demanda. Non de Claro, oferta. Claro. temos de demanda. Claro, eu faría un término de demanda. Vale. No, pero sí, eso en teoría onde xa está feito. O sea, xa deberíamos de saberlo. Agora a cuestión é, pues eso, o que le comentaba a Araceli, pues, me tedes que explicar isto de como facer mellor esa ferramenta para os mapas, que para mí será fundamental. Canta xente necesita eso? Como podemos agruparlo? Eso que hai que discutir, ¿no? Que necesita exactamente? E o que facemos é iso. Pero en todo caso, eu creo que isto das actividades formativas podemos concebirlo como unha liña de traballo. É así, metodolóxica. Como? Demanda actividades formativas. Sí. Para... Ben,